Todos os anos, o pobo da Xironda celebra unha espectacular procesión de Xoves Santo, na que a veciñanza saca vistosos farois iluminados. Domingo Fernández, párroco do pobo, fainos unha breve explicación a pesar de que neste ano 2024 a procesión non se pudo realizar polo mal tempo. Bueno, chámame Domingo, son o párroco de San Salvador de Vilamaior da Xironda e hoxe o día de Xoves Santo é tradición celebrar unha procesión coñecida como a dos farois, que consiste, antigamente celebrábase ou facíanse os farois con papeles de colores, puñenlle velas que encendían a procesión de lebres de noite, pero ahora, recientemente, faise con telas de colores e con baterías eléctricas, porque é máis cómodo, non hai que andar reformando os faroles cada ano. Entonces, cada veciño suele salir co seu farol, uns grandes, outros máis pequenos, que incluso levan entre varias personas, e celébrase, como digo, todos os Xoves Santos a tardiña ao escurecer para que destaquen un pouquiño máis os colores dos farois. E penso que representaban, despois da última cena, o prendemento de Xesús no Horto dos Olivos, que dice no Evanxelio que iban con faroles e armas para prender a Xesús. Penso que un pouco representa iso. Entón levamos unha cruz tamén, pero sin Cristo, que vai de alguma maneira presidindo a procesión, e celébrase o recorrido por lugar de costumbre onde suelen ir todas as procesións que se celebran aquí na parroquia. Celebrábase antiguamente xa, despois deixou de facerse, e agora debeuse restaurar outra vez, non sei, fará 27 ou 28 anos, máis ou menos. Eu levo aquí 20, xa se viña facendo desde antes. Foi cousa dos veciños que pouco a pouco, ao principio salían poucos faroles, e pouco a xente foi traballando para facer cousas novas cada ano. O que ten un inconveniente que dependemos sempre da situación do tempo, da climatología. Se chove ou se fai moito vento, é imposible poder celebrar, como nos pasa este ano. María Fernández, veciña do pobo, é unha das conservadoras da tradición e cóntanos como se facían orixinalmente e por que se pasou a facelos con materiais máis modernos. Antiguamente facíanos de papel, que iso era o que había naquela. Facían unha pastiña de farelo, do que se lle botaba aos porcos para comer, pois facían unha pastiña con auga, e iso era a cola. Entón pegaban os papeliños, que eran realmente papel, non agora como que hemos ahora recuperado de tela, porque antiguamente eran así, pero ardían moito. Entonces, nós agora recuperámoslos, pois así, poñemos unhas telas finas, e cada un vai nos facendo a súa maneira. Esta grande, estes tres máis grandes son feitos en grupo, a sea, non é nin meu nin do outro, é dun grupo que nos xuntamos e fixemos estes tres máis grandes. E, bueno, tamén hai varios que están noutras casas tamén. Aquí xuntamos estes porque faía falta facerlle uns arreglos e fixemos e trouxémolos para aquí para estar xuntos e, bueno, tamén facer un pouquiño de unión entre todos. E, bueno, antes eran o que lle comentaba de papel, os papeles que había, pois íbanos facendo, pero tamén tiñan a competencia en cada casa, ao mellor eran 3 ou 4 mozos, entonces eses facían un ou dous, na outra casa había tamén outros mozos, entonces iban a competencia os que levaran máis bonito, máis grande, o que poideran levar. Entonces era así unha cousa entre pique de veciños. E o meu marido ano pasado, bueno, era así, como este farol, o loureiro. Eu este ano ainda eu teño aí, cheo de carameliños. Poñenlle caramelos aí? E aquí pomos de caramelos, e rosquillas, hornenos. E aquí no medio puxenlle unha bolsiña de golosinas, destas de hueviños de Pascua, pero pequeniños, escondido aquí no medio.
Entonces, isto era un... Despois isto guardámolo para facer os guisos. Pero desfollámolo, temos que secalo ahora que seque ben. Entonces quitamos as folliñas, e estas folliñas son para facer o guiso. O das antiguas abuelas que nos comentaban todo. Sempre fago así un ramiño. Bueno, despois veñen os rapaces, tamén levan, cando van para a súa casa, tamén levan unhas folliñas. E bueno, tamén o usan. Este, donde vai? Estes máis grandes, porque os outros xa... A ver, sí, bueno, é a chave, está lá. Estes dous van adiante na cruz. Este non sei se lembrará, xa se lle gastou a pila. Bueno, estes dous son os que acompañan a cruz na procesión. Unha cruz de madeira, vai a cruz solo con un paño blanco. E estes dous van adiante. E despois empezan as filas, máis ben cos pequeniños, cos nenos. Van a 2 filas, e despois van de menor a maior. Vanse repartindo hasta a traseira. Despois, os máis grandes, metémolos por o medio. Vai a cruz, vai aquela tamén, aquela cruz, e vai o cáliz, esta de aquí. Esta tamén vai... Esta normalmente é a que vai detrás da outra. Aí, esta. E bueno, despois seguiríalle o cáliz, despois seguiríalle a paloma e despois a cruz. Estes 4 van no medio, e hai outros grandes tamén que van tamén acompañando. Estes irían todos ao medio. Queremos agradecer a Domingo e a María a súa amabilidade e quedamos emplazados para o ano que ven no que confiamos que o tempo nos permita presenciar a beleza desta procesión de Xoves Santo.